A ver que tal vai o son, porque eu se lle poño o son ao computador, isto vira un bucle de sonido que se repite e entón non podo escoitar. Se ti escoitas ben, pois xa deixo isto así conectado.
Pois nada, un saúdo a miña primeira emisión en directo desde YouTube. Acabouse.